Simpática a imaxe das cabras aí atacando esta macira e aquí comezamos a ruta dos Muiños en Xove. Vai nos acompañar durante toda esta viaxe Lucía e ela vai nos explicar un pouquiño ao camiño polo que imos ir. Como é esta ruta, Lucía? Bueno, é unha ruta lineal, é dicir, é de ida e volta, ten alrededor duns 7 kilómetros, andando a unha velocidade media máis ou menos 1 hora e media de camiño, bueno, é unha dificultade media porque non vai directamente subindo a montaña, sino que vamos ir bordeándoa. Chamamos a Ruta dos Muiños porque vai todo ao longo do río Rigueira, que é o río máis importante que temos no concello de Xove, o máis longo e tamén o máis caudeloso. Comezamos a ruta visitando este primeiro edificio ben restaurado e conservado. No interior hai 2 muiños. Un muiño é para moer o ferraxe, o maíz, o centeno e todo eso, e outro o albeiro, onde se moe para comer o trigo. Aí está caendo a fariña, agora ves a fariña como cae no bortel, e o bortel é o que separa a fariña blanca e máis a corteza o salvado, que vense o salvado sale para diante e a fariña queda atrás, e se vai abortelando. Mario explícanos que hoxe van cocer para que poidamos ser testemunhas do proceso completo de elaboración do pan. Mentres, Antonio, o seu irmão, amósanos as pezas que conservan neste pequeno museo que foron creando no interior do muiño. Isto é para rastrear o lirio. Este é para reluala, que le chaman para relualo así. E este é a ordideira. Na parte de diante do edificio xa teñen preparada unha artesa coa amasada para iren cortando as pezas de pan e ilas enfornando. O de cocer todo o proceso do pan, o proceso do trigo, é algo bastante raro, que aínda se vexa todo. Pode haber en algúns lugares, pode haber algunha malla, como algo festivo, algo lúdico, pero realmente como todo o proceso do pan é algo bastante extraño de ver. Mentres Mario limpa o forno cunha vasoira de loureiro, vanse preparando as empanadas. A empanada é lai, non? A verdad que sí, para colesteroles. Sí. Que leva? Que azaragallada esta que leva? Pues leva costela de cocho, leva o amoado da empanada con pimento e máis con cebola e botouselle un pouquiño de xamón e un pouquiño de chourizo. Caseiro, chourizo? Sí, é caseiro, sí. Aquí preparades todo vosotras, non? Sí, preparamos todo, vamos, facémolo o máis natural posible. Convidáronnos a probar as empanadas, así que os deixamos cocendo co compromiso de volvermos a rematar a ruta. Dende o principio, o río Regueira vai marcando o noso camiño. As súas beiras están cheas de árbores inmensas, de fauna, dun verde que fai que os días de moita calor o camiño sexa sumamente agradable. Cada pouco tamén atopamos un muiño. Agora estamos no de Penacurva. Só o clima suave parece indicarnos que estamos tan pretiño do mar, no Val de Xove. O topónimo de Xove ven de, bueno, parece que deriva de Villa Iobi, que traducido significa Villa de Xúpiter. Xúpiter era para os romanos, era o deus máis importante. De feito, é unha das razóns que nos leva a pensar que o noso Monte Medela é o Monte Medulio, porque, bueno, a lenda do Monte de Medulio dice que foi o lugar onde se suicidaron os últimos guerreiros celtas. Apenas hai dificultades para seguir a ruta. Son moitos os pontigos, moitas as fervenzas que refrescan o camiño. Lucía, non sendo o primeiro muiño, todos están pechados, non? Sí, en realidad están todos fora de funcionamento agás o muiño de Abad. Este canto tempo haberá que pechou máis ou menos? Pois xa hai máis de 10 anos, pero fíxate, sin embargo, toda a vexetación que xa o cubreu. Chegamos a Ponte do Carro. En malia que a ruta non é circular, nosotros si volvemos ao punto de orixe, onde nos espera un xantar a base de boa compaña, bo humor, de pan acabado de cocer, de liscos e tamén de empanadas, unha delas feita como se prepara tradicionalmente en algunhas casas mindonienses, onde a emborcan para comer. Rematamos así unha ruta aconsellable para prácticamente todo o mundo, moi levadeira e que promete boas paisaxes e bons momentos.